A conselleira do Medio Rural, María José Gómez, visitou hoxe o Centro de Recursos Zooxenéticos de Galicia, situado no Pazo de Fontefid do concello ourensán de Coles, que é o responsable da elaboración e desenvolvemento dos programas de conservación e fomento das razas autóctonas gandeiras galegas en perigo de extinción. O luns levamos a Consello da Xunta a orde da PAC, esa orde que é tan importante para o agro, tanto para o eido agrícola como para a ganadería, e resaltar hoxe aquí a principal novidade deste ano, que é a apertura da liña de razas autóctonas e de ecolóxico, tanto ganadería en ecolóxico como a parte agrícola, non? Abrimos para que eses novos gandeiros que, dende que comezou este período da PAC, se sumaron ás razas autóctonas, poidan solicitar a axuda nesa categoría, e tamén para que todas aquelas explotacións que se reconvertiran nestes 2 anos a ecolóxico, que tamén poidan percibir ese plus. Galicia conta con ata 6 razas diferentes bovinas: cachena, caldelá, frieiresa, limiá, vianesa e rubia galega, as que se lle suman outras 5 de diferentes especies: ovella galega, cabra galega, porco celta, cabalo de pura raza galega e galiña de Mos. En total, resumiu, o censo de razas autóctonas suma máis de 75.500 animais. Era unha demanda tanto do Craega como de Boaga, e intentamos dar resposta a esa demanda. E tamén resaltar hoxe aquí que medrou o censo de ganadería de razas autóctonas, que tamén é moi importante resaltar ese bo traballo que se está a facer nese eido. Esta mesma semana abriuse o prazo de solicitude da nova campaña da PAC para este ano, unhas axudas que a conselleira do Medio Rural cualificou como claves para o agro galego. Neste sentido, destacou que conta cun orzamento previsto de 224 millóns de euros, cos que se beneficiará a uns 23.000 agricultores e gandeiros galegos.